Para configurar unha interfaz de rede en Windows Vista imos entrar no centro de redes e recursos compartidos que está dentro do panel de control. Dende aquí podemos ver os equipos e dispositivos da rede, conectarnos a unha nova rede, configurar unha nova conexión de rede ou administrar as conexións de rede do equipo, que é o que vamos a facer nesta ocasión. Agora poderemos ver aquí todas as interfaces de rede do equipo que teñan o controlador instalado. Seleccionamos a conexión de área local que queremos configurar e co botón dereito seleccionamos a opción de propiedades. Seleccionamos o protocolo de internet versión 4, TCP/IP versión 4 e picamos no botón de propiedades. Aquí imos introducir a dirección IP, máscara de subrede, porta enlace predeterminada para este equipo. Se queremos navegar por internet utilizando os nomes dos servidores como www.google.es ou www.elpais.es, teremos que introducir alo menos algún servidor de DNS. Picamos no botón de aceptar para agardar os cambios.